Arias Castaño foi muller nacida en Sarria, ya de Valentín e Amparo, de Darío a súa nai. Transgresora e transformadora, palabra, poesía, escribiu toda a súa vida. Traballou nas edicións xerais, a maior de 5 irmáns. De nova foise pra Vigo, namorou de Xulio Gil, con quen tivo o seu fillo. Estudou filoloxía, correxiu centos de libros. De galego ela foi mestra, cuestionaba o establecido. Letras Galegas 2021 xeraban para ti. Letras Galegas 2021 xeraban para ti. Darío a diario denuncia do equilibrio, digues como cabalos, maldito lindo. Moitas traducións, contos para nenos, escolmas de poesía e todo feito en galego. Con tan só 41 anos, Xela Arias foi so feo, deixando un legado inmenso, patrimonio pra Galiza. Por todas estas razóns, este ano se lle adica esta muller loitadora a homenaxe deste día. Letras Galegas 2021 xeraban para ti. Letras Galegas 2021 xeraban para ti. Arias Castaño xeraban para ti. Arias Castaño xeraban para ti. Xa yo decía o seu pai de meniña, fala galego, fala o xeliña. E ela falou, escribiu, traduciu, ensinou, fixo a súa lingua poemas fermosos. Letras Galegas 2021 xeraban para ti. Letras Galegas 2021 xeraban para ti. Xela Arias Castaño, Letras Galegas 2021.